tratando de imitar os maiores, o que iba de capataz daquel paso que portaban 4 nenos, dicíalle, cuidado cos cables. Claro, imitando os maiores. Imitando os maiores. Estamos a ver agora o paso este do Calvario, que é donde hai un cambio. Aí Sí, deixan aquí as rodas para facelo a hombros. Exactamente. Este é o paso das 7 palabras, ou do Calvario. En este momento se vai proceder precisamente a ese cambio espectacular de pasar este paso que vai en carroza e desde aquí e ahora un tempo de 8 minutos aproximadamente quedará transformado en un paso a hombros que vai ser portado por 102 persoas. 102 persoas. Exactamente. E o conxunto en total pesa sobre uns 4.000 kilos. Pero claro, non solamente o peso, senón que o volumen de altura que colle a cruz, as cruces tanto do Cristo da Agonía como dos dous ladróns, entonces eso crea un movimento de bamboleo moi grande que teñen que soportar polo menos os que van por fora. Por eso ten que leva 5 varas e leva 102 persoas. Nunca é tarde para obter o perdón de Xesús. Non é pequena a sorte de padecer con Cristo e a carón de Cristo é o mesmo que Cristo. Tan só pide un recordo, pide con fe, con humildade, desde o dolor e desde o amor. Por eso Xesús, por primeira vez na súa paixón, síntese comprendido, vólvese hacia ese home e lle di: hoxe estarás conmigo no paraíso. Estamos vendo esa maniobra de cambio de rodas para os homes, para os levadores. Aquí temos unha cámara, na praza de Lugo. Cámara que se podría acercar un poquinho máis para poder ver un poquinho a maniobra máis de cerca. E vemos con que rapidez está todo sincronizado de tal forma que cada un dos 102 homes que portan esta imaxe sabe o que ten que facer. Isto ademais leva uns pés hidráulicos, ve que se está levantando, Sí. cada un soporta 3.500 kilos. Iso valelles de apoio no momento que queran descansar, non teñen que usar horquillas. Isto debe de ser un dos poucos momentos na Semana Santa de Viveiro, xunto con ese movimento que se fai na Praza Maior en que a xente aplaude. Porque normalmente en Viveiro non é unha Semana Santa. Non é moita costume, pero aquí apláudese pois o gesto de organización con que fan as cousas na plaza, o paso da Piedade, aquí esta destreza con que fan esta transformación de unha carroza en un paso a hombros. E despois, claro, a chegada, pois normalmente sempre premia con un aplauso aos costaleiros todos para que darlle ánimos para que sigan mentres os anos non faigan bella gún e teñan que ser renovados polos fillos ou polos netos ou por un amigo. Vemos con que laboriosidade como se fora unha colmea, cada un sabe o que ten que facer, non hai ningún tipo de maniobra de aspaviento ni nada, senón que faise con unha serenidade entre 1910 da Escola Valenciana, pero xa de outro autor, de Modesto Quilis. Esta foi unha donación tamén á parroquia de Santa María, o sea, a cofradía do Santísimo Rosario. Xa temos, aí está, xa está o Calvario das 7 palabras a hombro. Premian aos espectadores que están vendo a todos os portadores con un aplauso e xa toma rumbo hacia a travesía da Marina, pasará por diante da porta de Carlos V, continuará por a Avenida de Galicia
e volverá pola avenida Cervantes para regresar á parroquial de Santiago, igrexa de San Francisco. Se pode ver, está sincronizado todo de tal xeito que é impresionante a hora ver este paso a Opus.